Bueno, pois nada, que agradecerlle a colaboración en nombre da directiva á empresa Viabus Travel polo seu patrocinio este ano, xa que estamos nun momento que a economía está difícil e sabemos o esfuerzo que supón para unha empresa axudar a un club como a nós, e darlle as gracias porque, bueno, vainos a permitir que poidamos ter unha temporada nunhas garantías, pois, desplazamientos no que nos faga falta para de cara á competición de treinera nos próximos meses de verán, polo cal estamos moi agradecidos da colaboración que tedes con nós e que esperamos, pois, intentar, esperamos non, vamos a intentar estar o máis arriba posible para que xuntos con Amegrove, pois, poidamos facer un cartel bonito do nombre desta empresa. Bueno, yo en principio es un esfuerzo importante económico para la empresa, lógicamente, por lo que está cayendo a nivel nacional, pero estaremos dispuestos siempre a apoyar empresas deportivas importantes en el municipio y sobre todo, no, en la medida que podamos, no permitiremos que sean esforzadas por empresas de fuera del municipio, ¿no? Como fue el año pasado, la temporada pasada. Entonces aportamos nuestro granito de arena, esperamos darles mucha suerte, como hacemos con otros clubs, y en principio este año, repito que es un esfuerzo importante, pero cuentan con todo nuestro apoyo. Y aquí le paso al presidente del club. Bueno, pois nada, o mismo que dixo Diego, pois agradecerlle a Vía Bus Travel o patrocinio deste ano, esperemos que dure moitos anos máis, como sempre queremos, non? Que dure. Nada, pois suerte para todos esta temporada e que gañe o mellor. Pásolle a palabra ao noso entrenador da trainera, que é o culpable de todos os nosos futuros éxitos. Culpables somos todos. Nada, digo o mismo, darlle as gracias ao patrocinador, que sin eles non podíamos estar aí. É moi difícil soster un club como somos nós ou como hai moitos por aí. A estas alturas de temporada, pois, venos moi ben, que vamos a empezar a temporada trainera, sin un apoio económico non podemos tirar pa diante. E nada, daña gracias.